modelo sindical que representamos a CIGA e a FEGAN non é, ni moito menos, un modelo que chame nin o conformismo nin a derrota, senón todo o contrario. Representamos un modelo sindical que chama a organización de traballadoras e de traballadoras para a loita e a movilización social como mecanismo de defensa dos intereses da clase traballadora. A nosa presenza nas mesas de negociación dos convenios colectivos ten que servir para frearlle a patronal os desexos insaciáveis de aplicar con todas as consecuencias as contrarreformas laborais. E é no contexto da negociación dos convenios onde temos a oportunidade de poñerlle freo ao incremento da xornada laboral, a súa distribución irregular. É nese contexto no que temos que dar a batalla para recuperar o poder adquisitivo perdido nos últimos 10 anos. E é nese contexto no que temos que vetar a utilización das empresas de traballo temporal e a proliferación de contratos a tempo parcial e de curta duración. O noso obxectivo non é só a loita contra o desemprego, senón tamén a loita a prol do emprego digno e de calidade. Indiscutibelmente, temos por diante tempos difíciles, complicados, mas tamén temos a nosa disposición a mellor ferramenta para loitar en tempos adversos, a CIGA, e todas as súas estruturas federativas e territoriais, abandeirando a loita pola recuperación de dereitos sociais e laborais roubados nos últimos anos, dando a batalla contra o desemprego, contra a desindustrialización de Galiza e contra a emigración de mozas e mozos. Para rematar, permitídeme que faga un expreso recoñecemento pola súa valentía e compromiso a todas as compañeiras e compañeiras que mesmo en tempos adversos e contra vento e marea se atreven a formar parte das candidaturas nos procesos de eleccións sindicais coa FEGAN e coa CIGA, mesmo sabendo que en moitas ocasións pagan un alto prezo por esa decisión. Pois, como vimos no informe de executiva esta mañán, ao largo do ano, e tamén ao largo do ano na nosa páxina web, a coacción e a presión que as empresas exercen sobre as persoas das nosas candidaturas é brutal. Sen dúbida, nin a nosa federación, nin a CIGA existiría sen traballadoras e sen traballadores con ese grau de compromiso. Compañeiras, compañeiros, vaya por diante o meu desexo de que este Congreso teña servido para reafirmarnos aínda máis se cabe no modelo sindical que representamos. Moito ánimo, moita forza, avante, viva FEGAN, viva a CIGA, viva Galiza Ceibe e sen explotación.